e logo teñen uns que maceran na corteza nada máis con pimentón e outro con finas hierbas. Entón, bueno, ahora encarga carne metida. De cabra, oi, perdón, de cabra, isto é ovella. Nada, vale. Bueno, vamos a facer unha degustación, vale, non vai a ser un tipo de cata porque logo da comida non creo que non sei explicarvos exactamente todo, que igual merece a pena explicar a comida, non? Pero vamos a facer unha degustación, vale? A idea un pouco de mezclar este viño con este queixo, e que este queixo me parece bastante cremoso, a leite de cabra é bastante máis cremosa, con máis grasa que